Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben, bons días. Veña, imos comezar, como sempre, con mobilidade articular. O exercicio tens que facer. Primeiramente, o que che guste, o pases ben e disfrutes con el. Exacto, atoparlle o gusto e non que sexa o castigo de teño que ir por obriga, senón que che preste ir. O exercicio non é un castigo. O exercicio é... Eu penso que debería ser obligatorio en todas as edades. Para que sufrir? Hai que coller as cousas pouquinho a pouco. O exercicio non deixa de ser unha actividade que che vai ben físicamente e mentalmente, entonces cagarimos sin presas, pero sin pausas, sempre pouquinho a pouco e sempre para diante. Imos mover aí a cabeciña dun lado a outro, movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Noemi, que estaba así o teléfono, todo ben? Sí, Ombreiros cara adiante. estábamos falando unha nai e eu, unha nai do grupo do cole, que temos así moi bo rollo, estábamos falando e tal, e puxémonos nostálxicas dos nenos e hoxe en día, o rápido que pasa o tempo, e nada, ao final acabamos falando de cando nós no colexio, o sea, imagínate como somos. Ui, como eras ti no colexio? Eu, bueno, un terremoto. Xa tes pintas, sí. Sí, verdad? Pero xustifica a túa resposta, por A favor. ver, Mano na cintura. pois eu era unha nena con movimento. Por eso estás aquí en Pulso Activo, por eso Por te eso collemos. estou aquí en Pulso Activo. Non, unha nena con movimento, divertida e Xa che tal. fichamos cando eres pequena, xa fixemos un seguimento. Cambiamos. E nada máis, e falaba bastante. Estaba Tamén apuntar maneiras, tamén. E pouco máis. E as nenas son igual que ti, no... Sí, é moi espabilada. Juntamos pernas, asignaturas espabiladas favoritas. son, xa se ve, Mellor que sean espabiladas que a que non Sí. sexan. Asignaturas favoritas? Sí. Do cole? Do cole. Bueno, a min molaba moito economía, pero xa creo que foi en bacharelato. Aí, cando dimos griego e latín. Cambiamos. Cultura clásica. Esa encantoume tamén, que creo que foi solo en cuarto da ESO. E ti? E de pequeno, gimnasia. Pulso no cellos. E ti, ti? Anxo. Eu que? Cales eran as miñas favoritas? Claro. Non, cantas veces ibas castigado? A ver, eu Hacia era un dentro. pouco traste, non me portaba mal, pero falaba moito, e ao final, pois, botábame da clase. Pois é unha Cambiamos de sorpresa, pé. Sí, porque eu non son de falar casi. E que máis? Hacia dentro. E asignaturas favoritas, educación física, lógicamente, e filosofía. Por isto estás aquí, polo educación física. Veña, pa a clase de hoxe imos necesitar unha esteira e os halteres, de acordo? Así que collemos todo e comezamos. Efectivamente, estuvemos falando así como éramos de pequenos, e, bueno, comentei que eu era un pouco traste porque falaba, non me importaba mal, pero falaba moito. E cando me mandaban calar, non calaba e falaba moito, e despois falaba no pasillo moito tamén. Eu teño pensado que si daquela houbera os psicólogos como hai agora, estaría diagnosticada por déficit de atención e hiperactividade, porque noto que ainda son agora, e daquela estaba sempre castigada por falar moito e non atender en clase. E sigo igual. Moi ben, unha vez que xa temos a esteira e os halteres, imos traballar, imos pasar os 3 exercicios de quecemento, imos empezar cos crunch, 30 segundiños, aí activando o abdomen, máis debaixo. Xa me foi. No, todavía non. Veña, Xa lles dimos bons días. pese para os ancho das cadeiras e imos aí. Flexionando o tronco cara adiante. Raquel, ti como eras? Raquel Estrella, como erades no cole? Pois Eu moi falangueira, estaba no pasillo seguido. Tamén castigada? Pero tiña a súa ventaxa, porque como había de outras clases, pasábamos o día falando. Claro. Sí. E Raquel? Bueno, eu quedábame sempre castigada por non saber o catecismo. Ainda non sei hoxe. Sigue sin sabelo. Sigo sin Vale. É que mo cambiaron.
Si un día a misa era diferente todo. Veña, agora imos facer aí unhas flexións, vale? Xa imos facer cos xeonllos no chan. Estamos aí comezando. Temos 30 segundiños, baixando o peito e arriba. Activando aí a musculatura, pouquinho a pouco. Os imos traballar con halteres, exercicios de forza. E ti como eras, Edi? Pois eu moi tranquiliño, a verdade, Si, tes pinta. Nunca tuveron problemas meus pais cos profes, eu tampouco. Así que non din a lata, non? No, cos profes non tiveron un problema, contigo igual sí, pero os profes... Gustaba moito a educación física, iso sí. A min tamén. 3, 2, 1, vale. Moi ben, imos ao último exercicio, ponte de glúteo, e xa pasamos á parte principal. Talóns cerca dos glúteos, pés separados encho das cadeiras, brazos tirados ao longo do corpo e apretamos glúteos, subimos pelve. Baixamos. E os túas fillos non fan deporte? Sí. Fan pulso activo, eu xa as teño visto. Sí, bueno, pero digo algún deporte de apuntarse en algún. Sí. Patíns e ciclismo. Eu que era en contra das clases extraescolares en infantil. Eu. Por qué? Porque sí, porque me parece que poden xogar no parque perfectamente. Pero, ben explicado, aprender unha habilidade... 3, 2, 1, vale. Moi ben. As miñas asignaturas favoritas, sin dúbida, gimnasia. E despois anotábame a todas as eran como comunidades que había religiosas, Gesto, Mundos por la Paz ou algo así para facer teatro. Tamén xogaba baloncesto no equipo do colexio, bueno, quieta non paraba. Porque o primeiro exercicio, se aproveitamos estamos así, é a apertura de peito, de acordo? Aí, imos traballar a zona do peito, abrimos os brazos, a altura dos ombreiros, as palmas miran cara ao teito, collemos aire e soltamos no centro. Pois a min o tema das actividades extraescolares pareceme interesante, o sea, que os nenos de pequeniños vayan sabendo un pouquiño máis ou menos o que lles pode gustar. Sí, pero quero Tampouco é que os apunten a todas para Exacto. non estar na casa ni xogar cos outros. Pero é que ás veces as extraescolares nacen como necesidade Imos dunha a última. conciliación. Vale, moi ben, relaxamos uns segundiños, porque imos repetir de novo, outra serie de 10 repeticións. Pois dicía eu que a min gustaríame meter o neno no tema do baile, porque despois, o sea, a min agora gustame bailar, pero mellor cando era máis rapaz se me dá un poquinho de corte, sabes? Dende pequeniños eu creo que xa poden perder esa vergoña. E máis eu, cando son as verbenas, estou ali e vexo o neno bailar e encántame. Collemos aire, subimos, xuntamos. Ademais que, para ligar... Todo encaminado. Claro, home, claro, eu quero que Eso é mi colega. Pero é verdade, un home que sabe bailar ten moitos puntos, para ligar. Eso é verdade. E no TikTok xa non che conto, xa, vamos, arrasas. E alguén que toca a guitarra tamén, eh? Tamén. E última... A guitarra non me gusta, pero... A ti solo tocas para ligar, non? No. E funciona o conto, non? Non sei, porque non sei tocar, non sei. Hoxe traballamos moito o que son os brazos, os ombreiros, e seguro que mañá vou ter maniotas. Veña, seguinte exercicio, seguimos traballando a zona do peito. Agora, imos facer empuxe de peito, pero co agarre cerrado, pechado, e xuntamos os halteres, collemos aire, e elevamos arriba. Volvo collendo aire e xunto arriba. É que eu lembro que había, cando eu era pequeno, só había baile tradicional, o sea, muñeira e todo iso. E a min iso non te creas que me gosta moito, Ainda que teño que dicir, a última, que bailei no programa de bailando, o sea, de bailamos, bailei o das Tanxugueiras e encantou. Pois a clase foi genial. Halteres, tranquiliños, despaciño, sin cardio, nada de cardio, o sea, espectacular. Imos de novo, imos repetir, collemos aire e soltamos arriba. Tamén daquela non había, polo menos na miña vila, non había moitas actividades extraescolares, Idiomas tamén me gustaría que o neno
fos xa dende que ven cativo, porque son esponxas, Sí. aprenden rápido. 9 e 10. Ben, relaxamos uns segundiños. O seguinte exercicio, imos facer un exercicio dos tríceps, que é un puxe francés, que xa fixemos máis veces, que era ese de que golpeábamos o cráneo, flexionando os cóbados, acercando aí cara a frente e estendendo. Imos facer 10 repeticións. E que ao final hai 1000 deportes que che poden gustar. É igual que a xente este que di, no, é que non me gusta ningún deporte. Eso ten que ser imposible. 8, Algo ten 9 que gustar. e 10. Relaxamos uns segundiños. Cando empezamos a facer un puxe francés, eu estaba de palique, bla, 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 e librei aí 2 ou 3 segundos de facer as cousas, pero non lle digan a nadie, non lle digan a ninguén, que me librei así. Imos de novo. Ademais, esa xente que non lle gusta nada, Comezamos. sempre a que está máis cansada, ai, non fai nada, e canto menos fan, máis cansados está. Pois sí, eso é pasar. Canto menos facemos, máis cansados estamos. A mí me dixeron un día, se queres que alguén te axude a algo, pídelle a alguén que esteña moi ocupado. 8 Porque se está moi ocupado fai 9 tempo. E se yo dixe a un que non fai e nada, 10. Moi ben, pois ten sentido, A verdade Claro. que ten sentido. se non fai nada, polo a traballar. Claro. Veña, imos seguir traballando o peito e os tríceps, vale? Imos facer ahora empuxe de peito, pero cos brazos máis abertos, de acordo? Aí formando un ángulo de 90 grados, brazos flexionados, collemos aire e exhalo, xuntando arriba. Aí. Nove e 10. Relaxa uns segundiños, descanso uns segundos. Sí, foi moito de peito e de brazo. Efectivamente, hubo moitos tumbaos no chao, tranquilos, relaxados, que todos sean así. O meu vai a fútbol. Pero bueno, cánsase pronto, Non... Mellor, porque sí que é aburrido o fútbol. Nada, gusta. Ao principio non lle gustaba, Collemos aire e soltamos. Mira, unha ilusión miña era eso, leválo ao fútbol, disfrutar con el. E ao principio regaleille unha pelota, acórdome, e nin caso. E todo foi a raíz de deixar aí a escola infantil, porque ali tiñan máis xoguetes, e no colexio onde está agora, imos ca última, xa non lle dan xoguetes, pero sí que lle dan pelotas. Entón empezou a xogar ca pelota, vale, e agora gusta o fútbol. Sí, o sea, a clase foi de tren superior. Absolutamente. A min gustame moito. Bueno, é que casi me gusta todo. Veña, imos agora a traballar en cuadrupedia. Imos remar, imos coller un haltere. Colocamos os brazos debaixo dos ombreiros. E o que vou facer é, con un haltere, levar cara atrás, flexionando o brazo. 3, lombo reto, 4, mirado fronte, 5, 6, 7, 8, cóbado preto das costelas, 9 e 10. Imos cambiar agora de brazo, mesmo exercicio, collemos aire e solto. Nove e 10. Veña, cambiamos de brazo outra vez. Collo aire, solto. Nove e 10. Cambio de brazo. Mesmo exercicio, collemos aire, soltamos.
E última. Vale. Relaxamos atrás uns segundiños. Estamos traballando aí o lombo, o bíceps. E agora imos seguir traballando o lombo, pero facendo paxaros, vale? O que imos facer agora é co xeonllo no chan, un xeonllo no chan, nesta posición, lombo reto, collemos aire, levamos un poquinho o corpo cara adiante e exhalo, xuntando escápulas atrás. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos cambiar de perna. Paxaros costou un pouquiño porque tiñamos a perna adiantada, entonces tiñaste que equilibrar un pouquiño. Creo que foi o exercicio que máis costou de todos. Os paxaros non me van, é que se vai facer, pero ahora para que vou protestar? Tenes que facer igual. É verdade. Ai. Mesmo exercicio. Estamos? Estamos. Veña. Levamos o corpo un poquinho cara adiante, collemos aire e solto, xuntando escápulas atrás. Nove e 10. Relaxamos un poquinho aí ombreiros. A verdade é que os paxaros nesa posición non o fixeramos nunca. Bueno, bastante ben. É certo que con ese peso, pois, lévanse ben. Os paxaros nesa posición, para min é máis doado que facelo de pé. Non sei se porque fago menos forza nas cervicais, que me apoio máis nos xeonllos, pode ser. Tes outro apoio, outro soporte, pode ser por eso, gústame máis. Como imos? Ben. Ben, non? Sí, sí. Veña. Estamos traballando moi ben, exercicios de forza. Imos agora cos dos xeonllos no chan. Imos traballar aí un puxo militar, a zona de ombreiros. Colocamos os cóbados desta maneira, os halteres cerca dos ombreiros, collemos aire e arriba 10 veces. Pixamos a pelve, mantemos unha liña recta, non levamos nin o cu cara atrás, nin a pelve cara adiante. Sete, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños. Sí que é certo que houve moitos exercicios de xeonllos e xa os últimos dous, as últimas dúas repeticións era como que, bueno, se estuéramos de pé tampouco pasaba nada, pero bueno, fixéronse ben, non foi nada terrible. Veña, imos seguir ca outra serie. Imos rematar aquí cos ombreiros, collemos aire, soltamos arriba. Sete, 8, 9 e 10. Ben, relaxo. Mentre que non me sae ben, que me resulta dificultoso, pois non lle teño moito agarimo, pero facer fagos, Agora imos traballar un poquinho os bíceps. Imos ir alternando. Cur de bíceps. Imos cambiando un e outro. Vale, en total 10 repeticións con cada brazo. Facendo o xiro de muñeca, do pulso. Cóbado preto das costelas. Activamos aí o core. E última con cada brazo. Vale. Relaxamos uns segundiños. Quédanos outra serie. E pasamos a outro exercicio. Veña, imos aló. Estamos traballando moi ben. Collemos aire, exhalo.
Venga, 3 más con cada brazo. Última con cada brazo. Moi ben, relaxamos. Non fai fallar ao gimnasio, aquí estamos demostrando en Pulso Activo todos os días que con 4 cousas podese manter en forma e facer músculo e facelo ben. Entón, esa excusa de é que non me gusta ir ao gimnasio porque hai moita xente ou é que non teño cartos para pagar a cuota do gimnasio ou calquera excusa non vale. Veña, último exercicio, imos facer traballo específico de tríceps, imos coller un haltere, colocámonos deste xeito, o coba da punta cara ao teito, man debaixo da axila, collemos aire, exhalo, estendo aí cóbado, 10 repeticións. E última. Moi ben. Imos cambiar de brazo, mesmo exercicio. Collemos aire, soltamos arriba. Sete. 8. 9. E 10. Veña, ánimo, Unha serie máis con cada brazo e pasamos a estiramentos. Todo ok? Todo ok. Moi ben. Veña. Cambiamos de brazo e subimos. 1, 2, iso é. Nove e 10. Cambio. Veña, última, Imos aló. Sete. 8. 9. E 10. Moi ben. Pasamos aos estiramentos, xa vamos a estirar aí os tríceps, aproveitamos xa este exercicio. Tiramos do cóbado cara abaixo. Cambiamos de brazo. Igual. Agora estiramos o brazo, cara a nós. Cambiamos. Imos agora estirar un pouquiño aí o peito. Cruzamos dedos atrás, abrimos aí ben o peito. Xa para rematar, estiro brazos, punta os dos dedos, mira, cara a nós, aí, tiramos cara a nós, un poquinho aí un estiramento do antebrazo, cambiamos, moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha maña máis aquí en Pulso Activo. Recordade, manter o corpo en movimento e da que sexa un pouquiño, corpo e mente agradéceno. Eu son Eti, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben, caramba, custou máis agora subir que... Sí, que facer o resto. ¿verdad?